Certamente entendemos que é unha lei que conviría pois, que saíse con altos graus de acordo, que respetasen tamén este amplo proceso participativo que inclúe un ditamen do propio Consello da Cultura coa finalidade de mellorar e protexer o noso patrimonio, non só mediante sancións, senón, sobre todo, en positivo, incentivando a conservación e, para iso, tamén prestando apoio económico. A idea é, primeiro, que non se entende moi ben o que están a facer e, segundo, que, aínda que fagan unha... Luego se dedica a operatorios...